es el panorama. Esta es la realidad de las plazas de abastos en los pueblos. Pero la realidad es que en las villas tampoco es que haya mucha más gente por fuera. Pasan coches, pero lo que es gente hay poquita. Y lo que quiero decir con esto es muy sencillo. Es muy difícil a día de hoy montar un negocio en una plaza de abastos. Aunque nosotros hagamos apología para que se monten estos comercios de carne, de pescadería, de floristería, es muy complicado a día de hoy competir con las grandes superficies. Ojo, las redes sociales ayudan mucho. Daros las gracias a todos los que compráis por internet y ayudáis a que esto no se muera. Bueno, que a verdade é unha imaxe, lamentablemente, que cada vez comeza a ser máis habitual. Ver esas prazas de abastos, baleiras ou case baleiras, sobre todo pois nas vilas, como dicía este mozo, tamén a comezos e finais de mes, os luns, en moitas prazas, pois ás veces únicamente hai 3 postos abertos, porque a peixeira que non lle chegou o peixe xa non abre, o carniceiro que, bueno, como non abre a peixeira igual non hai xente, eso é unha pescadilla que se morde a cola e falamos de un negocio que parece que se ven cada vez máis abaixo. Pero todas esas fiestras pechadas que estades vendo agora mesmo na tele son veciños, son veciñas, son pequenos negocios que ao final, se non teñen cartos que levarse a fin de mes, pois o que pode pasar é que cando quiramos ir por carne, peixe ou froita, pois que non teñamos tendas para ir. Hoxe estamos en Ribadavia, nunha vila de menos de 5.000 habitantes. Queremos saber como é o día a día na Praza de Abastos. Hola, bons días. Estamos aquí na Praza de Abastos, vexo que isto está medio desanxelado. Sí, a verdade que hoxe en día é complicado ter un negocio nunha vila, nunha plaza de abastos, a xente vai máis aos supers. Agora mesmo cantos postos estades aberto no mercado? Hoxe luz 4, pero non é a realidad, hai máis postos, que pasa que o luz, por exemplo, non hai peixe, hai 2 pescaderías, a carnicería baixo os luz a veces pecha según o traballo que ten. Porque cantos clientes podes ter diariamente? Non sabría contabilizar, hai días de 20, 30 e días de 10, 5. Eu teño 28 anos. E levas moito tempo con este negocio? Este collino fai un ano. A cuestión foi que eu traballaba xa de carniceiro aquí na vila e surgiu unha boa oportunidade, que ao final era un negocio que xa funcionaba. Quería manter un cacho de Ribadavia vivo, porque unha carnicería é onde mercaban as abuelas, é un pedazo de historia do pueblo tamén. Darlle a este mozo un pouco de ganarse, non? Moi ben, como ten que ser, como se fixo toda a vida. Pois sí. Cada vez hai menos xente nas prazas de abastos, verdade? Sí, ou ningunha. Porque está os supermercados e todo eso. Hola? Este Ángel, un histórico zapateiro que temos aquí na vila. Os supermercados quitaronlle moito, porque meten todo dentro do supermercado. Como ves ti o futuro das prazas de abastos en vilas como Ribadavia dentro de 15 anos? Poñémonos 15 anos no futuro. Complicado. Podesme presentar a alguén máis? Sí, temos aquí a Alex da floristería, que é un rapaz que leva aquí toda a vida. El xa era o negocio da nai. Era a miña nai, sí. E collín eu as riendas. Faime graza que floristería, pero aquí pon carnicería José Antonio. Como é a cousa? Ampliamos isto un pouquiño, pero bueno, ainda non houve tempo de pintar. Como cambiou a praza de hai o mellor 20 anos para aquí? Pois pegou un baixón moito. Baixou, sí. Ora a xente non se anima a vir. Nós, bueno, temos clientela xa de, como digo, de toda a vida e veñen, pero costa ya. Ao mellor ao día me viñanche para aí unhas 50, 60 personas. E agora? E agora para que veñan 10, 12, pero bueno, se veñen 10, 12 boas. Bueno, pues ahora vamos a la floristería Pétalos, que también es histórica aquí en Ribadavia. Ya estuvo la madre Manola y también está Raquel. Que tal, Raquel? Moi boas. Hola, moi Como bons está a días. cousa? Antes non había tantas grandes superficies, nin tantos supermercados. A xente estaba máis afeita a vir o día a día, a facer a compra, o peixe, a florista de confianza, o carniceiro de sempre, e agora, pois, o ritmo de vida que temos tamén. Mano, a verdade é que dá gusto que xente nova como a ti que irán revitalizar as prazas de abastos. Pois sí, isto é unha plaza histórica, ten 97 anos. Como vamos a deixar baleiras en a xente sin servicio? Unha villa ten que estar chea de vida. Toda a razón, Manu, un placer que che vaya ben. Moitísimas gracias. Esperemos que isto poida remontar un pouco. Sí, seguro que sí, ganas e traballo.